Dime o camarada Gil, o noso Spielberg, que estamos falando moi perto dos micros, así que tédelo en conta. Cita: dado que o problema desta crise e de todas as nosas crises está en nós, os remedios a esta crise e a todas as nosas crises está asemade en nós. Convosco, e é un placer presentalo, Daniel Salgado, poeta, traductor e xornalista. Camaradas, vou ler un poema decálogo que quere reivindicar a noble tradición da literatura panfletaria, que se ia titular en principio por unha folga xeral europea xa, e finalmente titúlase Os helicópteros están a arder. 1. A tarefa consiste en desacelerar, saltar con Walter Benjamin do tren en marcha e consignar na caída as ruínas do modo de producción dominante, ese que nega a existencia fora da mercadoría, ese que impón a vida fascista. Ser as violencias imprevisíveis do saxofón de Archie Shepp en 1969 e o carácter escuro pero en marcha da toupa por unha crítica da velocidade. 2. Usurpar o lume, reconquistar os territorios ocupados, recuperar o dominio do espazo público e socializar unha literatura oposta á beleza segundo dictan os aparellos ideolóxicos do Estado. Porque o poema diga a verdade, porque o poema dispare os reloxos. 3. A existencia do actual Estado de Israel basease na supremacía racial, igual que se basearon a Alemanha posterior á República de Weimar ou a Sudáfrica Boer. Esta afirmación resulta unha obviedade, mas nos tempos sombrizos a esquerda tamén debe, unha vez e outra, repetir as obviedades. 4. A destrucción do sagrado, a profanación sistemática, unha actitude fundamentalmente atea. Temos que nos salvar nos mesmos. A insurxencia desesperadamente firme contra a retórica dos templos, o mito como obxectivo militar. Dinamitar todos e cada un dos condicionamentos que impiden desenvolver a ruptura radical da representación. 5. Luis Althusser, con perdón, define o materialismo como non se contar historias. 6. Contra o negacionismo, as tácticas abertas da deserción. Compre evitar a emboscada da linguaxe, sabotar a lingua pactada. A dominación fractúrase como se fractura o seu continuo histórico e as superestructuras ideolóxicas que segregan. Candalán Badiou pola reformulación da hipótese comunista en oposición ao capitalismo realmente existente. 7. A cultura é un campo de batalla. A correlación de forzas tamén se decide entre o idioma domesticado e a insurrección das formas, entre o imperialismo óptico e a revolta desatada dentro do poema, sempre en contra do sentido común. 8. Non a suavidade. O poeta, no caso improbable de que alguén precise desa figura, debe ser un mestiguirado. 9. Os helicópteros están a arder porque todo o sólido esvaece no aire. A mecánica entra en colisión ca historia infartada. Na distancia que vai do inferno da produción á superficie buliciosa do mercado opera a ideoloxía. Polo despezamento da retórica hexemónica a prol dun longo e cálido verán. 10. A fin da historia. Conta Manuel Outeiriño que en Londres, no cemiterio de Highgate, os yonquis van roubar flores á tumba de Karl Marx. Porque aínda ten flores, señores, aínda ten flores. Saúde.